Ai, aquí estamos outro día máis no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Estades no lugar perfecto, no momento ideal, vendo a única televisión que merece a pena, que é a Televisión de Galicia. Benvidos e benvidas, gracias por estar con todos nós. Seguídenos, como sempre, en @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas casi todas as receitas que facemos todos os días do ano. Ademais, imos subindo pouquiño a pouco e hai fotos dos maravillosos e maravillosas cociñeiros que temos neste santísimo programa. E hoxe veñen dous artistas cociñar con nós, así que pido que lle deades un fortísimo aplauso a Xulio Mato e a Merchi Rodal. Un aplauso para eles. No quería salir. Cando que irades, No, era. Pero vamos, y dice, sí, vamos. Estáme dicindo a directora que estamos a piques de chegar aos 21.000 seguidores en Instagram. Case nada, 21.000, Son mogollón. En la link canta xente hai? 19.000, no se chegaron aos 20.000. Ostras, pois xa pasamos a la link, Xa pasamos a la link. Nós a partir de ahora vamos nos medir en núcleos poboacionais Cantos hai en Arzúa? de Galicia. 6.000, xa pasamos a Arzúa. 6.000. En todo o concello? Todo o concello, sí. No pueblo? 2.500, por aí. Como Silleda, andamos aí. Ves, que pasa que vos cantos sodes en total? 9.000 e pico. En Silleda? Sí. Ostras, enorme Silleda. Sí, moi grande. Pois somos dúas Silledas no Voltas co Prato. Dúas Silledas e casi medio lalín. Sí, dúas Silledas e un máis ou menos. Eu creo que temos que ir igual, a... que somos 21.000. Sí, que vamos cociñar. Merchi, que Temos que tal? Como cociñar. estás? Ben. Ben, o seguinte reto é ir a por cangas. Cangas cantos sodes? 26.000, 27.000. Buah, Moita eso E xente. no verán non che quero contar. Hai que ir por cangas. Hai que ir por cangas e para iso hai que cociñar, hai que facelo ben. Así que ver que nos trae Mari Carmen de Arteixo. Ola, chamome Mari Carmen e veño desde Arteixo, pero eu son do Pindo. Eu viño hoxe aquí a ver se estes supercociñeiros me enseñan a facer unhas palmeras de chocolate, porque eu son moi lambona, pero non sei facelas. Porque lle quería dar unha sorpresa aos meus netiños agora que están de vacacións. Se un saludo a toda a miña familia, ás miñas fillas, aos meus xenros, aos meus 4 netiños, en especial ao meu home que o teña aí no plató. E para vos un abrazo, nada máis. Un aplauso para Mari Carmen, que está con nós no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Moi ben, Las palmeras. E decían, bailade. Mau ao peito. Ostras, con isto, Vamos cociñar palmeiras no Voltas co Prato, cortesía de Mari Carmen. Palmeiras, as máis sabedeiras. Xulio Mato. Estamos de viernes, Con que nos vas sorprender no día de hoxe? Pois non creo que vos logre conseguir sorprender máis que o que conseguiu esta canción conmigo. No, a verdade que non. A palmeira máis grande do universo. Chan. A palmeira, hoxe, na Televisión de Galicia. Esta palmeira. Vai ser así de grande? Así de grande vai ser a palmeira. En serio? É moi rica. Sabes ese doce que se compra de chocolate que ten fama de ser moi bo? Bombón. Non sei de que me está falando. Hai un que chama... Bueno. Vale. Pois ese sabor vai ter. O Minder Trueno. O Minder Trueno. O Minder Trueno. O Grinder Trueno. Grinder Trueno, vale. Pois vas facer sabor Grinder Trueno. Eso é. Vale. Grinder Trueno. Gústame. Vai estar boa eso, Sí. Trueno. Crunchy, bum. Trueno. Trueno, crunchy. É moi grande. Lóstrego. Un palmerón moi grande. Palmeira grande de sabor... Ande ou non ande? Grinder Trueno. Moi ben. Sabor trepidante, moi ben. Gustoume a canción de antes. Quedoume pena de non escoitala enteira. Bueno, xa lle poñerás, Jaime, ahora non, é que é moi lenta. Escoita, pásalle que vaya no coche, escoitando. Eso, pásalle para que vaya tranquila no coche pola AP9. Bueno, vou facer un doce portugués. Contei vos que teño 2 Erasmus de Portugal no hotel traballando, facendo as prácticas. Pois son de Portugal. Sí. Que eu teño moita prensa. Son portugueses de Portugal, xenial. Vale, Son pois vou PTVs. facer Portugués de toda a vida. xangadas. El díxome, xangadas. Matías hoxe díxeme que se chaman xangadas. Xangadas. Que son uns barcos tradicionais moi rústicos. Unha xangada é un barco tradicional portugués moi rústico. Unha balsa. Sí. Como un búho ou algo desto, non? Unha balsa. E con Unha masa de balsa. follado imos tentar facer un doce así. Ostras, que curioso. Xangadas. As xangadas Balsa, portuguesas. Sí. Balsa. Pa. Moi ben, pois... Señoras, señores, imos facer cala
Señores, imos facer receitas riquísimas, unha especie de palmeiras xangadas. No Voltas co Prato marchamos con Merchi Rodal de Cangas. A noso próximo obxectivo, 26.000. Esta xa é máis de Merchi Rodal, Que cuando quieres todo lo haces con amor. Que tú eres mi bizcocho, que tú eres mi pastel, que tú eres mi pudín. Pudín. Entón, como empeza a túa receita, Merchi? Va, pa xente da casa. Van a ser realmente como unha especie de palmeiras recheas. Uf, que rico. E despois, no final, van a levar un pouquiño de chocolate. Por eso estou deixando aí ese chocolate para que se vaya derretendo. Que rico. Vou deixar aquí tamén unha amendoa para que se vaya torrando. Chocolate ao baño de María, vai derretindo chocolate bastante negro, non? Sí, collín negro. Podía coller con leite, vale, podía coller vale. branco, o que vos guste. E aquí amendoa, torrando. Amendoa para que vaya torrando. Perfecto. E agora imos coller a masa de follado. Por outra banda, imos coa masa follada. Para facer esa especie de palmeiras que non son con forma de curazao, senón con forma Gran selección. xangada. Gran selección. Cadradas, realmente. Vai ser como cadradas, non? Cadradas, sí. Son Vale. unhas, É que eu creo que vin algunha vez unha xangada desta. Creo que son como dúas masas e polo medio botanlle algo, non? Teñen un recheo. Imos facer ves. unha xema pasteleira, unha xema, e vimos poñerlla de recheo desas palmeiras. Pois rico, E despois con como se fora un sándwich que o medio é a xema pasteleira, o pan e a masa de follado, e despois imos bañar en chocolate e tapizar Porque con amendoas. fano como pastelar, verdad? Botenlle chocolate así pola esquina, así selan tamén para que non saia a crema. Claro. Vale. Sí, porque a crema é bastante fluidiña, sabes? Que listo é, o portugués medio é moi listo. Sí. Porque o portugués que inventou eso de bañar en chocolate para que non saia, eso é Mira, ahora vamos poñer as capas unha enriba de outra. E para que inteligencia peguen, pura e dura. poñémoslle un poquinho de auga e un poquinho de azúcar e outra por riba. E vou a ir poñendo todas, unha enriba de outra, facendo así. Claro, isto despois é o que vas cocer no forno para facer Sí. o que é a tapa de arriba e de baixo, non? Sí. E despois Bueno, facemos os recheos, xa moi ben. faremos. Paso a paso. A xente da casa que nos chame 881-365536, teléfono do A Voltas co Prato, se non me equivoco, creo que é o Voltas co Prato, atención, 1020. Que dis? Xa! Pasa o tempo voando, 1.020. Costoume. Dixen punto e chispei. E íbamos a ir para 3 meses, eh? Íbamos ir para 40. 40, eran 40 os que estaban contratados. Estamos xa a punto de chegar aos 40 máis 1000. Pero iso é gracias á xente que nos ve. Gracias á xente que nos ve. A xente que nos veu cando empezamos ás 6, ás 6:30, ás 7, ás 4:30 e agora antes do telexornal e pola mañán tamén. Tómalo. Cando guarde, E na fin aí de estamos, semana, despois aí na plataforma estamos. todas as receitas e no Instagram. Gracias a todos e a todas vos. Vale, Merchi. Estáme chamando dentro público, dicídeme. Que pasou? Que pasa? Ah, no, estaba unha señora chamando en plan, hola Merchi, estás aí? Eres ti? Merchi Rodal, a pasteleira de Galicia. Sí, ela. Sí, aí está. A ver, é ela. Como? Ah, algo que le estaba dicindo algo á veciña de que si queres a pasteleira de Galicia. Con Xulio Mato, veña, vamos para lá. O meu amigo é pasteleiro. Bueno, intento. No intento. Intenta ser pasteleiro. No intento. Oblígante, No me máis gusta, ben. no, Oblígante. no me gusta ser pasteleiro. Bueno, pero Xulio Mato, a pesar de que... No me gusta, pero Dáseche poño máis ou toda a menos. miña parte. No, dáseche máis ou menos, Sí, sí. Sí. Que vas facer? A ver, unha palmeira xigante. Unha palmeira xigante. Estou neso, ademais. Mira, aquí teño unha masa enteira, unha masa follada enteira. Vale, masa de follante. Vamos a usar 3, Ajá. Entón, mira, que fixen? Cortei en tiras. Entón, a primeira, vouche facer a primeira do segundo disco. Ah, vale, porque isto vai por discos de palmeira, Entón, claro. mira, vamos facer así un ruliño. Pero que traballo, Isto hai que ter paciencia, pero para estar o que falamos, estamos no brao, joa, que fan os rapaces? Que fan os rapaces na casa? Tens razón. Claro, entón, Que mira. podes fazer cos rapaces na casa? E ahora que- Explotación infantil, e ahora poñelos a facer. e ahora que- Claro. Chismes destes. Isto pero rollo industrial, Para que estén entretidos na casa, moi Bueno, ben. mira, entón o que facemos é, despois simplemente imos seguindo e imos enrollando, que este un poquinho floxo para deixar medrar a masa follada, claro. vale? Se o Entón, apretas vamos a ir con despois... esta. Se o apretas, faz que non deixas que medre. Entón, mira, seguimos isto hai que ter paciencia. Vale. Hai que ter paciencia. Isto que se Xusto trata... que che falta a ti. Eu teño paciencia. Contigo teño a toda, que me di moitísima xente. Me di, como tes tanta paciencia? Como non lle parte la cara? No, eso non me di.
non permitas que che trate así cañotas. Digo, que me trata ben, que non che trata ben. Imos ir ao defensor do pueblo. A valedora do povo. Imos ir a valedora do povo. A defensora de animales, a protectora de animales. Bueno, entón, mira, vamos ir botando un poquinho de ovo. Que non, que non, que me trata moi ben. Ás veces. Nos tratamos moi ben. Tratámonos ben. Digo Bueno, que, a entón, ver, mira, vamos botando, pintando un poquinho de ovo para que cando poñemos o siguiente... unha pregunta, Jules. Que vaya selando. Podemos, o sea, afirmar que a dificultade que ten estas palmeiras é isto, non? Que é laborioso. Non ten dificultade, Bueno, eso, é moi... É laborioso, leva o seu. Claro, dificultade sería facendo a masa. Vale. Pero desta maneira, que pasa? Que hai que ter un poquinho de paciencia en enredar. Non ten que quedar precioso, porque despois o forno sempre fai maxia, sempre iguala, Vale? Vale. Que somos moi tiquirmiquis. Sí. Pois podemos coller aquí, poñer unha regla e facemos 2 centímetros, 2 centímetros, 2 centímetros, cortamos a 2 centímetros e vai nos quedar todo perfecto, pero para mí é perder o tempo. Pero, Xulio Mato, como non é tiquismiquis, Non, hai onde vedes. non son. Non. Non son nada de tiquirmiquis. Isto basura, non? Eso, basura, sí, señor. Moi ben. Pois chegou o momento de que veña a nosa convidada do día de hoxe. Vamos a recibir cun fortísimo aplauso a Mari Carmen de Arteixo. Un aplauso para ela. Hola, Mari Carmen. Hola. Benvida. Gracias. Arrímate aquí, por favor. Ben conmigo. hallada. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Que maravilla. Que maravilla. Hombre, aquí, quen vai estar ben? Quero que saibas que Xulio está facendo un grande esforzo para contentarte. Dí que non, me faz caso, que un liante... Non facía falta o esforzo. Xa te ten contentada, non? Xa te ten ganado. Contalle, Xulio. Contalle, Xulio, veña. Mira, vouche facer... Bueno, benvida, primeiro de todo. Vouche facer unha palmeira xigante. Así, pero unha que non nos colla aquí. Vale, unha moi grande. Gusta xa o chocolate? A mí sí. Pois vai, chocolate, dentro vamos meter esta cremiña de abelá. Entón vai ser, pois eso, masa follada. Aí vai. Masa follada. Cremiña e todo cuberto de chocolate. Pero fantasía de chocolate. A lo grande, a lo grande. E agora que estamos facendo, mira, esta masa follada, cortala. Que tal te levas co chocolate, ti, Maricarmen? Eu de maravilla, porque xa sabes sobre para que vale. O qué? Xa sabes? Ora, para que vale o chocolate? Que é un sustituto de... Xa, pero escoita, por moito que digan, o mesmo non é. O mesmo non é. O qué? O chocolate non é sustituto do outro. No. Por moito que digan, está ben. No. E mira que o chocolate está ben, Está ben. Pero outro, Pero outro... Joder. Home, para eso non hai que estudiar. Claro. Nin ter paciencia. Pero Mari Carmen quere receita pos netos. Bueno, pues mira, por netos... Entonces... Mira, Que teño 4 netos. 4, pues mira, 4 estos polos enteros enredados media tarde. Con 4 montas unha boa empresa, Xulio? Sí, con esto, ostras. Con 4 polos a facer Podes facer isto... 2 destas ao día, casi. Ui. Porque xa che digo que é engorroso, engorroso. Non é complicado, pero bueno, hai que estar pendiente. É importante, mira... Está traballiño. 4 netos son 8 mans, Malas túas son 10. Entón, mira, isto ten que estar sempre na nevera, porque mira, esta primeira que ben se enrollaba, esta que xa leva un cacho fora... Vale, isto sería ir pintando seguido e vou acelerar un pouco. Bueno, Xulio, como... Mira... Está máis delicada. Mira, como que estás facendo tampouco é que teña moita historia... No, despois avísote para unir, vale? Vamos a ver a Merchi Rodal, por favor, Mari Carmen. Hola, Mari Carmen. Hola. Vou facer unha especie de palmeiras. Ai, a canción. A canción. Moi bonita. Escoita. É moi bonita. Claro que é. Contalle. Estou facendo como se foran palmeiras, pero vou a facer dun xeito diferente, como fan en Portugal, porque despois van recheas. Entón, temos todas as masas cortadas e postas unha arriba de outra, pinceladas con agüiña e cun pouquiño de azúcar. E agora cortamos tiras de 1 centímetro, máis ou menos centímetro e medio, de arriba a baixo. E isto van medrar así. Espera, que va un pouquiño de azúcar por baixo. Así un pouquiño de azúcar por baixo e poñemos aquí. Eso despois medra un montón. Claro, vai a quedar así. Fai como, para que a xente máis ou menos saiba, fai despois como unha tapa de sándwich, non? Máis ou menos, e cada dúas máis ou menos. Van a ser o noso sándwich. Vamos a aproveitar dúas para despois rechear e despois os bordiños. Sellámolos con chocolate e un pouquiño de samendo que estamos poñendo aí.
Entón, eso, vamos poñelas moi separadas porque medran un A masilla montón. xa non hai que facer, non? Xa A masa é mercada. Claro, claro. É importante que si é mellor a que pon manteiga. A masa de manteiga é moito máis rica. Claro, eso Porque hai masa de follado normal e de manteiga. xa chiquita Que chulo. É laboriosa, entón faz así, compras feita. Bueno, eu teño que intentarlo, agora está prometido. Sí, ahorita lo que facer. Agora está prometido, Ahora e vai agora os netos van pedir. Solo Está tens no que vendo na comprar tele. unha boa masa follada, Está no vendo xa na está. tele, van dicir, a ver. A ver, abuela. A boa, que? Que? De verdad, Mira, De sí, verdad. outro. Hai que dar a palabra. Hai que dar a palabra respeto. A palabra é a palabra. Inde que sexa un neto. Non fai falta documento, Exactamente. Mari Carmen, Dígame. tense que preguntar cal das dúas, bueno, cal te inspira máis para levar aos teus netos, se tens que escoller unha? Ahora mismiño está difícil, porque as dúas son maravillosas. Pois, Agora haberá que probalas, será o sabor o que che di algo, porque... Claro, que así, Non, así. así ven as dúas ben. tens razón. Entón, ao rincón de pensar. Ao rincón de pensar, non? É así. Pois vou ao rincón de A pensar. zona de sufridores. Vale. Un aplauso Hasta ahora. para Mari Carmen D'Arteixo. Creo que Merchi ten que ir ao forno. Efectivamente. Daba a min a impresión de que Merchi ten que ir ao forno. Ui, que caeu isto. Espera, opa. Merchi vai a forno. Xulio Vale. tamén? Imos? Xulio, vas ao forno? No. Bueno, vamos con Merchi ao forno e despois vamos ver como Xulio une. Veña. Mira, Tempo e así moi temperatura. separadas para que medren un montón. Van a estar 20 minutos a 200 graus. Vale, veña. Veña. 20 minutos, 200 graus. Gas. Ala. E agora E vamos con mentres, Xulio. vou facer unha xema, vale? Vale, vai dando a xema, vamos con Xulio Mato, que Veña. creo que estaba rematando o seu palmera. O meu amigo é pasteleiro. Que estou, xa case rematado. Guau, a unión, A unión, mira. Mira, Parece no, unha quero que vexades, atrapallada, para. Quero que vexades. Parece o frontal dun 124. Sí, pois, dando as largas. Parece o frontal dun 124. Mira, vamos a usar só mitad da masa follada que nos quedaba, vale? E vamos pintando así capa por Pero capa. escoito unha cousa, isto que vai levar chocolates, non chocolates isto. Chocolate. É unha crema de Avelá, Avelá. Vale, tens razón, non é de chocolate, é de Avelá. Bueno, pero que Bueno. sepas que iso que llevar botar ten dous tipos de chocolate. O que? O que llevar botar. Bueno, pero que eu vou botar é unha idea para que te faz. Ten dos tipos de Outro chocolate. é, non é ese? Un con leite e outro negro, vale. Pues este vai ser todo negro. Vale, como ti queires. Todo negro. No, pero bueno, sí, tes razón. O grinder tuerno, ese, cuerno. Trueno. Cuerno, o tuerno. Aí Bueno, va. mira, pintamos todo ben, Vale. vale? Temos que ter o forno precalentado a 200 graus. Guau, Mira, e agora... A palmeira, mira, espectacular, en tempo real, que despois moitas veces di a xente, non, é que teñen cambiado tal, non sei que, non, en tempo real, está o No, facendo. no, eu teño cambiado. Bueno, Pues esto no se déixame exigir, déixame acabar. Pero está montando en tempo real. Claro, esto funciona en tempo real, eso é certo. A ver, parece moi fea, pero despois non pero sabe esto, fea. O forno... Claro. O forno, xa son parece uns cascos. Nada de peñer. Sí. Bueno, Parece, pero non é tan feo. Forno a de verdad. 200, 25 minutos, vale? Forno a 200, 25 minutos. Veña, Veña, vamos allá. Vamos alá. Hala. Algo de maxia, queres? Faime falta toda. Toda a maxia do mundo? Toda a que teñas. Pois toda para ti. E eu, mentras tanto, Veña. contolle 4 cousiñas a Galicia, porque hoxe cociñamos dúas larpeiradas nas que a masa follada, pois, é a gran protagonista. Que pasa que esta masa encántanos mercar e comer, pero non somos moi amigos de facela. Na. Os motivos, pois, polos ingredientes non é. Só leva auga, fariña e manteiga, moita manteiga. Daquela, cal é o medo? Onde está o susto? Pois no tempo e na paciencia. Sí, é moi laboriosa. Outra opción é mercala e facer con ela croissants, napolitanas ou palmeiras. E por que lle chamamos palmeiras? Porque alguén pensou que se parecían, pero nisto, a ver, non hai acordo. Os ingleses chamanlle corazóns e os alemáns, que son menos románticos, orellas de porco. E que fixeron en Portugal? Ali inventaron unhas recheas e molladas en chocolate e dinlle jangadas, unha fantasía. Outra opción é facer unha versión xigante da de toda a vida, como a que propón Xulio Mato. Recordade, calquera das dúas está boísima e con calquera ide ser felices. Así que, como sempre, en @voltas co prato. Ali van a estar. Vamos con Merchi Rodal. Palmera de chocolate, palmera de chocolate, palmera de chocolate. Guau, Hoxe, Palmera de chocolate. a selección musical de hoxe, Encántame. de 10, Sí, tal cual, un 10.
10. El arrebate. Mira, Como se fai a crema de xema? Simplemente son 3 ovos e 200 gramos de azúcar. Estou remexendo porque se está cocendo. Aí hai un baño de María, agua na tarteira, e está cocendo pouco a pouco o ovo. E este vai a ser o recheo. Ovo e azúcar. Ovo e azúcar. Non ten máis. A refriar, mira. Teño outra refriado, vale? Porque isto O sea, apágala unha vez que ten así un pouco de color, non apágala. Ah, tes unha fría, vale. Teño unha fría. Espera, movo isto, para que se vexa ben. Que se vai ver ben. Ovo, azúcar e frío. Pego aquí para ver a diferencia. Mira a diferencia. Non é que espese moito, escolle un pouquiño de consistencia, pero tampouco creas que moita, Mira como brilla, Ten unha cor así un pouco... Pois agora simplemente vou a mollar e a poñerlle un poquito de amendo, e xa está. Xa está. Xa está. Estaba mirando para o forno, pero o forno... Non encendín. Está en proceso, non? Non, hai que encender, senón non vai isto. Non encendeu, pois vamos con Xulio Mato, veña. O meu amigo é pasteleiro. Home, aquí está o meu amigo pasteleiro, don Xulio Matus. Aí está. Que tal? Boas tardes, Galicia. Xulio Mato está facendo unha palmeira xigante, xa Unha sabedes. palmeira xigante, mira. Xulio. Sí, ese é o meu. É moi importante que este forneado e frío. Como? Este é un forno asador a batidor. Vale, este xa refriou. Xa está. Este é un forno maravilloso. Open, abrir, en inglés. Sí. Mira. Vamos a, maxia doble, mira como iguala, ves? Mira, queimouse, refriouse, coceuse, fíxose todo. Guau, pero que podía... espera, cuidado, que está delicada. Que rompese. Para romper. No. Para romper. Cuidado por aí, Xulio. Que me da igual, que a uno con chocolate. Ai, Dios mío, xa rompeu. Que non rompí nada, que non quero manchar a tábua. Mira, ahora o que facemos, necesitamos sacalo pa aí. Levanta todo. Esto. Sí. No, eso xe. Xa rompiche. Que diso? Mira. Si eso rompiche de ti, ti pensas que... Bueno, mira, temos aquí o chocolate. Guau, é xigante, Quero... Eu teño un armauzazas, Sí, el ten un armaus como un mundo, vale? Vamos a ver. Pon aí as maus para a comparativa, espera, pon aí as maus. Ten un armaus como un mundo. Quero que lle mostremos o mundo, mira, a comparativa a palmeira coas pedazo maus zarpas que ten Xulio Mato. Demos gracias a Dios. Aí tes. Bueno, aquí temos o noso referente. Vale. O noso referente o día de hoxe. Grinder Trueno. Bueno, é igual, é todo mismo. Bueno, entón mira, temos esta cremiña de Velac, esta comprámola ou podémola facer, pero bueno. Que esa é da marca Polilla, non? Esta é da marca Polilla. Vale. Polilla, pero tamén hai... tamén... Burrela. Purrela. Hai Polilla e Purrela. Vale, entón mira, estendemos ben, vamos a botar todo o bote, porque isto como falamos de gigantismo... Home, vamos. Claro, porque para que lle ibas botar menos? Home, claro. Ostras. Pero, mira, esto ves que isto que rompeu, pero non pasa nada. Pero non lle que pegabas con chocolate. Ainda vai haber máis maxia, sí. Ainda necesitamos máis maxia. Guau, Mira, xa vamos a empezar a botar aquí, mira. Ves? Capurrela. Poña aí a maniña, a mouciña, aquí. Poña aquí a man. No, é que, sabes que quería facer? Quería falar con Jaime. Con? Fala. Jaime. Que foi? Mira unha cousa, a semana pasada bancaches por... A mí non me fales, Jaime, por merch. Xa non me acordaba. Claro. Eu vendo isto, non sei por que vas bancar. Eu é que sendo tan fan dos nosos veciños portugueses... Vas bancar con merch outra vez. Por merchi, Pero me aburrido, Sí. Un aplauso para Jaime outra vez con merchi. Moi ben. Vai fenómeno, de verdad. Xulio, ti quero te moito, pero... No. Queremos moito o Xulio, pero o tema das receitas de 12 son de merch. Bueno, o tema. Sí, é así. Mira. Vale. Poñe aí unha música de chorar a Xulio, que é o que merece, veña. Aí está. Esa é a túa vida, Xulio. Se ten unha pedazo palmeira aí, que me de chorar. Está precioso iso. Dame igual que me poña, Jaime. Dame igual. Veña, tapa a túa. Bueno, mira, entón ahora vamos despaciño. Vamos ir botando. Vale. Vamos cubrindo así poquinho a pouco. Jaime. Está precioso. Esto é a gloria, ti. Achégate aí, Merchi, mire iso. Ten que estar boísimo. Vamos botando abundante, porque despois vámonos a axudar ca lengua para cubrir todo, vale? Axudo cheo? Hai días cañotas que deberíamos gañar os dous. Eso é unha frase feita, Merchi. Merchi encanta dicir iso porque sabe que a favorita é ela. Que no, Dio Oli, por... esto está espectacular. Home, claro. Así.
Queda máis bonito así? Sí, pero o que quero é... Non quero desperdiciar o chocolate porque está todo carísimo, Merche. Está todo carísimo. Tens razón, tens razón. Ves, aquí botamos un poquinho máis para que nos faga de soldadura. A ver. Isto ahora o que vai tardar é un ratiño en refriar, vale? Hai que buscar un sitio fresquiño. Buscar un sitio. Sí. Pero dices máis magia. Sí, no, pero tío, te preocupes que ahora xa facemos nós. Ti podes marchar. Vale, vamos entonces, Merche máis eu. No, ti. Merche pode quedar. No, Merche máis comigo. Bo fin de semana. Queda só. Vamos, veña, con Merche. A ver, hai que abrir iso. Ui. Merche Rodal vai ter problemas. Aquí hai un problema. Quen tiña que facer a maxia? Quen tiña que facer a maxia, tío, eu? No, corta, Jaime, corta. No. Isto está sendo... Quen tiña que facer a maxia? A ver, pasámonos de maxia. Como que non? Pasámonos non, quedámonos cortos. En realidad quedámonos cortísimos de maxia, porque está esto más... Está esto... No, aí está, Dermendo, sí que o ves, sí que o ves. Está dicindo a directora, non vexo, sí que o ves, está sin cocer, directora. Está sin cocer isto. Está fatal. Por lo tanto... Pero aquí faltan polo menos 15 minutos de forno. Aumentan as posibilidades de Xulio Mato, cunha palmera rota. Que non está rota. Bueno, vamos a ter unha imaginación hoxe. Atención, que vai facer Merche. Atención. Vou quedar aquí Isto atrás. tiña que medrar e convertirse nunhas palmeiras así, expandidas. Como de isto, tiña que vir ao doble. Sí. Vou vos enseñar algo. Que? Como? Para que vos fagades unha idea. Espera. Ahora. Vaimos enseñar algo que tiña por aí guardado. ¡Vaya! A ver. Este Vaya. é o resultado final para que o chocolate estivera a frío e se poda comer. Gastache la maxia toda, que che viñeron feitos, vamos, con todo. Mira, isto ten que convertirse en isto, ten que duplicar. Entón... Podemos como montar un como se estivera, non? Queres que montar un como se estivera? Como se estivera, claro, como se estivera cocido, porque a masa teria que vir como a tedes aquí, como a vedes aquí, non? Claro, esta así, doradiña. Dourada... Que fixen? Bueno, non, pensei que ibas montar un así, No, esas non se pode montar, esas teñen que ir ao forno. Xa, pero... Vou vos enseñar o que teñen dentro. Saíron así. Do forno saíron así, non? Sí. Sin chocolate, sin amenda, por suposto. Claro. Que fixen? Collín unha. Púxenlle un pouquiño... Ahora non lle botes, que vas cara... No, así, non pasa nada. Cañotas. Pero despois non podo comer, Merche. Un pouquiño de xema. Despois púxenlle a outra por riba. Pero que está facendo? Escarallándos. Despois... No, a ver, que? Mollei en chocolate. Aí, veña. Sí, bueno, un pouco xa está escarallando. Que non é... Para que se vea a idea. Pero que podía fazer cos cruz? Non tiña que facer con eso. Vai facer cos cruz. Pero se estás... O que xa está con cruz. chocolate. E ahora falta ya granola, ves? Co amêndoa. Xa. Aprende, que non aprender nada. Burro. Así. Entón... Ahora se comen los tíos. Queda... ¿Ves? Eso de aí. Un aplauso para ese lugar. Atraganteime. Pero... Eso convírtese facilmente nesto. Ese non lle des a comer a ninguén, Por que? Eso ten máis chocolate e máis amenda que calquera destes dous. Eso xa está untado no chocolate. Vamos, eso é... Vamos. Muy ben, moi bonitos, Merche. Terrible. Vou co público da Volta Escoprato, vou con Mari Carmen de Arteixo. Veña, vamos para lá. A ver. De verdade, isto... De verdade que é increíble a magia que se fai aquí. Bueno, a magia da televisión é verdade. Unha magia increíble. Eu, de verdade. Estás asombrada. Mas que é un talento Non hai máis talento aquí, vamos. Isto é todo talento, A ver, contanos que che parecen as receitas. Maravillosos. E dulces ten que estar. Xa, pero habrá algunha que che chiste máis, ou non? O que sei, porque máis ou menos a mesma masa e casi os mesmos ingredientes. Pasa que o truco... Eu creo que o truco... A mau do cociñeiro da cociñeira, sabes? Eso, sí, tamén vale. Aí está dervendo as dúas receitas, que as dúas teñen un aspecto, vamos, para derreterse. Ai, de verdade. As dúas. Así que vou aproveitar a facer unha votación rápida. Quen pense que vai gañar a palmeira de Xulio Mato que levanta mau? Veña. Hai xente da palmeira de Xulio Mato, Sí? E quen cree
que van gañar as como eran? Xangadas, con Xangadas, con xe. Xangadas. Xangadas. De Merchi Rodal, que levanta a mão. Con xe. Máis ou menos. Bueno, hai xente que lle gusta todo. Que lle dá igual. Sí, é verdade, é verdade. É todo doce, é todo chocolate. Vamos con Xulio Mato. Vamos, cando Veña, quieras. pasa adiante, por favor. Un aplauso para ela, que vende a Reteixo. Está contando a volta. Ai, bueno, pues vamos. Wow, no, con Xulio. Ah, Tira, con tira, Xulio, tira. vamos a xunta Xulio. Que vamos a inaugurar este... Vamos a inaugurar este pantano. esta cosa bonita, Xulio. Joder, madre mía. Jaime, esta pon ya a Merchi, que ti máis eu non nos levamos. Xulio, corta a palmeira. Está romántico este rato. Está romántico, sí. Está Eu romántico. debe estar enamorado. Estará. Estará, non? Empezonte así xa un pouco... Veña, corta a palmeira. Bueno, Vamos. vamos cortar. A ver como quedou por dentro, Eu corto así o chas, Pero mira, está toda Cortas con cocidiña. fartura. Ves, cocidiña. Queres con trinder cuerno? Un pouco desto tamén. Motive. Ala, Aí, que no, deixa. Crema de abelás levaba, non, Xulio? Leva crema, mira, Crema de abelás. Crema de Chocolate. abelás, Bueno, dá unha pintaza, O Tinder trueno. Tinder Unha trueno. pintaza. A masa follada, fixade. Tinder trueno. Tinder trueno. Tinder. Tinder. Como me gustan esos chistes verdes. Sí, xa sei. O Tinder Bueno, pues ahí estará. estamos, ¿vale? Pois, señoras, Pues señores, listo. un Que aplauso ahora para tenemos que votar más Navarra, don ¿verdad? Xulio Mato. Ahí está. Vamos con Merchi Rodal. Vamos logo. Veña. A ver... Bueno. Sí, claro, coño. Cazador. Vaya, Merchi, apareceron feitas. É máis É a doado maxia. así para comer. Si non, sabes, como co chocolate recién mollado, pois é complicado para comer, por eso estaban xa feitas. Dilles, pensaba Ao que non che vas estaba pillar pensado é aquí. que o forno, pois olvidarme de acendelo. Sí. No, pero eso pasa yo aos millóns panadeiros. Que Pasa perden- os millóns panaderos. Que Perden non- unha fornada. Que non prendan o forno, eu vexo un pouco difícil. Moitas cousas xuntas. Por dentro ten un pouquiño da xema e por fora eso, pois ten o chocolate e a amêndoa. Pois, Toda esa señoras, masa. Pero señores... é genial, Sí. Xangada Palmeira Portuguesa de Merchi Rodal. Un aplauso para ela. E chegou o momento de verdade. Vamos alá. Vamos. Pois veña. Mari Carmen aí á esquerda, é o teu sitio. Mari Carmen de Arteixo ven probar as dúas palmeiras que fixemos. A xigante de Xulio Mato, a portuguesa de Merchi Rodal, e vai decidir quen gaña a voltas co prato. Recordemos que a semana pasada Merchi pasou por riba de Xulio. Arrasou. No te Pasou pases. por riba, pasou por riba, Un non? saltimbanqui. Moi ben, aí, home, veña, todo por diante da cámara, Xulio. Vamos a ver. Pero Verdad. teñe que chegar aos sitios. Cando Ya. queiras, vai probando as dúas. Estás aquí ocupando con todo ese lombazo que tes do gimnasio. Mira, Pablo de Informativos vendo iso. Pablo de Informativos repasando os titulares e vendo iso. É o que hai, é o que hai. Igual é Pablo. De Informativo. Non creo. Espera. Hola, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. No, ti Pablo non é. Pablo non és, non? Non. Vale. És Pilar de Teo. Sí. Moi ben, Pilar. Que tal? Como estás? Muy bien, muy bien. Que tal todo? Viendo el programa, Así que me es gusta. muy chulo. Así me gusta, así me gusta. Eres larpeira? Muchísimo. Ui, pois hoxe estamos cociñando... Hoxe temos un montón dúas de cousas. larpeiradas boas. Veña, vamos coa pregunta de concurso. Sabes que podes levar 50 euros. Levantamos a pregunta, compañeros, compañeiras, con que masa facemos as palmeiras? A, con masa follada, B, con argamasa ou C, con masa de empanada. Con masa follada. Moi ben, un aplauso para Pilar, que leva as 50 euros van pateo. Moi ben. Pues muchas gracias. No, gracias a ti por ti. chamar e por vernos. Un bico grande. Un beso para todos. Hasta loguiño, chao, chao, parabéns. Chao, chao. Aí están 50 eurinhos que van para Teo, para Pilar. E agora Mari Carmen, despois de darlle a lingua para limpar a boca aí, porque lle quedoulle aí. Este é para comer Claro, todo, isto é Claro. Isto é para facerlle aos netos, Sí, ademais... Cuidado, Estamos Para que se grabando. para que se poñan eléctricos os netos despois. Parabéns aos cociñeiros porque cociñaron os dous de Non maravilla sei se e de o programa gusto. da miña mano. Vamos alá. Mari Carmen de Arteixo, despois de vir hasta aquí e de case perder os dentes todos comendo esta palmeira, esta xangada. Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Pois eu quería ayudar aos dous, pero sinto moito desta vez. Gana esta Outra vez, Merchi Rodal! Moitas grazas. A máquina
máquina, Merche Rodal. Que espectáculo. Señoras, señores, nos marchamos. Queden co Telexornal. Vémonos luns con máis receitas. No voltas co prato da Televisión de Galicia. Un bico. Chao.